A ver, sonido. Boa noite a todos. Antes de comezar, vexo que isto está cheo, gustaríame decirlle a esta iniciativa que é Nova Era que moitas grazas por facer isto, xa que este auditorio este así moitas máis veces é gracias a iniciativas como a de Nova Era e non a aqueles que ten fama de honrados na vila, que diría Rosalía de Castro. Un aplauso para Nova Era, por favor. Bueno, todo o concerto en sí está vos gustando? Sí? Pois a mí non, porque levo aquí desde as 8 da mañá. Vos vistes o tinglado todo, vistes os bombos, vos sabendes o que pesan eses bombos, pero eso que é? Que van os gaiteiros dentro e van salir despois, o que... Por favor. Bueno, para os que non me coñezades, eu fago vídeos en YouTube de humor. Palabra de Jota. Fago vídeos en YouTube de humor e como acabei aquí? Pois... Parece que estaban organizando o que é o concerto no Concello e dixeron mesa redonda, vale, xente importante, xente de papada. Pois, mesa redonda, dixeron que temos, bueno, primeiro vai isto, logo van isto, logo metemos as cantareiras, quedaron 6 minutos aí que dixo, bueno, metemos aquí o alcalde falando. Outro dixo, bueno, por que non metemos o chaval este dos vídeos? Quanto dura eso? 6 minutos, e o alcalde 6 minutos non aguanto, metemos o dos vídeos. Bueno, aquí estamos agora montando un pouco o lugar, porque estamos montando o lugar, gaitas e chistes, e salen o lugar o cadena 100, porque me meten a mí aquí no medio e logo, a partir de ahora, 45 minutos de música sin interrupción. Que te dicen música, e logo meten a Pablo Alborán ou Alex Ubago. Eu a escoitalos e digo, que merda de vida tes, chaval, que che fago un drama con todo. Todos van un drama. Unha vez Alex Ubago non pagou a factura da luz, foronlle reclamar e fixo aquela de si preguntan por mí, no le digas donde fui. E así estamos. Por iso que hoxe estades tendo a oportunidade de ver música de verdade, música do país, unha das grandes xoias que temos en Galicia. En Galicia temos moito talento, temos xente como Cristina Pato, como Rosalía de Castro, como Eduardo Pondal, como Amancio Ortega, como Feijóo, como... Bueno, talento non temos tanto, pero temos un Ikea na Coruña que é a leche. Dicía un amigo, é grande o Ikea, é grande. Dicía un amigo meu, é máis difícil salir del Ikea que de las drogas, meu. Bueno, aquí va Pablo Alborán, que hoxe o que están vendo aquí é música, e non porno, porque hoxe a música é porno. Que ves un rapaz ali con 8 anos vendo o panorama, echa su polvorete, recata, pero criatura, que tes 8 anos. Pero que con 8 anos estaba xogando os tazos ali no Parque da Alameda. Parque da Alameda ese que ahora é un gimnasio do inserso. As máquinas estas. Que se meten aí no medio, están as vellas todas horas, o domingo ás 10 a iglesia está vacía porque están as vellas reventadas de toda a semana estar ali. Pero que é iso? Que pasas agora, que pasas as 4 da mañá e sempre hai unha señora aí. E aquelo chirría que non sei se son as tuercas que están mal engrasadas ou é a cadera da vella que hai que botar 3 seguros, porque iso... Bueno, vamos a falar un pouco do Nadal, non? Do que é noite boa, falando de xente maior. Mañá é noite boa. Supoño que cearedes todos que familia, non? Que bonito. Os nenos, os cuñados, todos ali reunidos. Pero vamos a ver, tú non cenas unha vez ao ano por compromiso con xente que che cae ben, joder. Como faz en noite boa. Vamos a ver. Estar ceando unha vez ao ano con todo o mundo e sempre che fan as mesmas preguntas. Chegas ali, se eres neno, non eres se teres menos de 45 anos, vale? Porque ahora con o tema de justicia laboral e tal, e de rascar os huevos, pois eres neno hasta os 45 anos, vale? Como subiron a edade de jubilación tamén, subiron tamén a edade de ser neno. Bueno, pois eres neno, chegas ali, sentaste e sempre che dice, bueno, que, tú xa estás moza? Logo ven o rei novo, porque xa cumpliu 45 anos e xa pode ser rei. E outro marchou.
E aí xa salta o cuñado. O cuñado é unha persoa que sempre fala igual, sea donde sea. Bueno, eu os tipos de cuñados, eu vou me quedar co cuñado catalán de Bilbao, que sai o que o rei ali. Bueno, es que la política está en todos lados, Hermógenes, al final estamos siempre con lo mismo. Y te digo una cosa, si quieren independencia que se la paguen ellos, porque yo, ¿de qué van a vivir? ¿De qué van a exportar? ¿Tú estás viviendo, desgraciado? Eso no me acaba catalán. Ya quedamos todos claros. Bueno, luego ven a cena en sí, ¿no? A cena en sí, que aquí en Galiza, como se ve, ese día sin conocimiento. O sea, ácido úrico en vena. Hai xente na Biblia con gota ese día, porque subimos o que é a tasa de ácido úrico a todo o mundo. É impresionante. Céase como animales, e o cuñado sempre soltando a súa frase. Te digo unha cosa, agora esta cena en cualquier lado te cobran 40 euros, ¿Para onde comes tú, animal? Todas as veces que vas a miña casa me dices o mismo. Logo ven Nadal, logo de noite boa ven Nadal. E aí, normalmente tamén se fai unha comida grande, pero a miña familia ten a brillante idea do día 25 de decembro, despois do día 24 de ar como animales, estar co estómago reventando, cocer o bandullo. O bandullo, cuántas calorías ten eso, por favor? Que é meterle o tenedor ao plato e cárgase o móvil, con a batería completa. Que unha vez non me encendía o coche, puse as pinzas ao bandullo e no coche. Vamos a ver. E cando xa está... cando metes o primeiro bocado que é o bandullo, que se te empezan a subir os colores, que eso ten un picante de leche, que empezas a pedir agua, andar parado, o picante, bebes un pouco de auga, e logo o carallo do cuñado, que nunca como bandullo, sempre dice, bueno, a mí me parece un pouco dese pollo, que sempre se fai pollo, porque sempre se fai pollo, para xente que non me gustou o bandullo. E nada, logo cando eu xa estou reventando, xa non quero nada máis, ven miña boa, e sempre ven con sobras do día 24. Collei un pouco desto, non queréis, non me vai quedar a miña e que veña a tal. Que aí todos nos facemos os loucos, pero logo emplea o seu ataque personal, no que nombra todo o mundo. Veña, Juan, Luis, Ingo, Carmen, Paco, Braves, Becan, Raúl, Cristiano, Casillas. Veña, collei un cacho, non vai quedar aí. Claro, desgraciada, como tú logo vas ao parque da Alameda e despertas ali unha maquinita. Teño que marchar. Moitas grazas a todos por escoller este sitio. Para mí están para de estopas. Moitas grazas a todos por escoller este sitio para mí esta noite. Espero vervos pronto. Moitas grazas a Nova Era por deixarme participar neste concerto.